cando me dispoño a escribir, para tentar non caer no exceso de didatismo nin no carácter moralizador que enchoupaba os libros infantis do outro tempo, é dicir, para me liberar de ataduras, tento razoar. Se é certo que por convicción eu non son racista nin xenófoba se respecto ás diferentes identidades con relación ao sexo, aos distintos tipos de familias, á diversidade cultural, estou convencida de que todo iso se anotar sen ter que o forzar cando escribo. Ás veces, só unha frase, unha palabra, abonda, e mesmo son máis eficaces á hora de poñer esa pincelada de naturalidade en temas controvertidos. Gústame pensar na idea de literatura infantil e xuvenil como a cubillo, como ese escenario en que non sei se podemos comprender mellor o noso espacio na sociedade, pero desde logo sí atopar respostas alternativas. E as experiencias que me demostran ese poder, ese concepto de literatura refuxio, vivinas moitas veces en primeira persoa. Por exemplo, cando visito centros de secundaria e o remate da charla, achégase a ti, con certa timidez, unha moza ou mozo para darche as gracias porque atoparon na túa historia pois unha resposta, unha problemática que para eles é importante, ou porque abordaches unha realidade que non viran recollida noutras obras, ou sen ir tan alá, porque se emocionaron e esa historia que leron xa forma parte das súas propias vidas, da súa cartografía literaria persoal. A pulsión literaria que nos remove por dentro non se consegue cunha historia na que todo vai ben, non xera curiosidade nin atractivo. Ha de presentar conflitos e incluso non ten por que resolvelos, pero si tocar na porta da conciencia dos lectores e lectoras para que pensen sobre iso e co que saben, co que ven, co que senten e coas súas experiencias alimenten o seu criterio e tiren as súas conclusións. Unha boa historia ha de ser unha sorte de diluvio universal que te molla por dentro, que che molla a memoria a tan chouparte de emocións. Con 16 anos escribín Unha estrela no vento, que é unha novela onde trato diversas problemáticas sociais. Abordei o tema do racismo, concretamente contra o pobo xitano, tamén a violencia na adolescencia e tamén a diversidade funcional a través dun mozo en cadeira de rodas. E todo isto non foi un acto deliberado. Quero dicir, non estaba na miña intención escribir unha novela que recollese todas estas cuestións para cubrir un expediente. De feito, nin sequera era moi consciente da existencia da categoría de literatura xuvenil. Eu tan só escribín a novela que a min me gustaría como a lectora que era naquel momento. E o caso é que, a medida que construín a miña carreira literaria, tamén tomei conciencia desa condición de escritora que quere implicarse coa sociedade. E iso é o que son agora, unha escritora que, literariamente falando, vive apegada ás cuestións sociais. Se és unha escritora que defende que a diversidade é un valor engadido e ao mesmo tempo que considera crucial que o público mozo consiga toparse dentro dos teus libros e conectar emocionalmente con eles, todo isto vai sair de xeito orgánico. Gústame especialmente a literatura que mantén un pé na realidade. Entre a Historia Interminable e Alicia no País das Maravillas, quédome coa primeira, porque aí está o bastián que emerxe na propia historia como un neno real e tangible, de carne e oso, cos seus conflitos reais. Interésame, sobre todo, a verosimilitude. A literatura quizáis non teña poder para cambiar o mundo, pero pode remexer conciencias e cambiarte a ti, para que ti tentes cambiar todo o feo que hai nel. A familia é a primeira sociedade dos afectos que non ten que ser dun xeito determinado para que sexa perfecta. Sorprenderíanos a naturalidade coa que a rapazada é capaz de aceptar esas novas realidades. Os prexuízos imos poñéndollos nós. Creo que a diversidade temos que amosárllela coa maior franqueza posible.
e, se xera conflito, facerlle ver con transparencia a inxustiza que supón. Deixámoslles presenciar as realidades máis atroces na televisión, nas redes sociais, pero ler sobre determinados temas, iso xa é outra historia. Todos os temas polos que senten curiosidade poden ser tratados a calquera idade. As diferentes cuestións capitais poden afrontarse a distintos niveis da experiencia humana que non da inteligencia. Cando dicimos, isto non o entendería un neno, ten máis que ver coa nosa preguiza ou incompetencia para explicarllo ca coa súa capacidade emotiva e intelectual para reflexionar sobre o tema. Na obra pola que me foi concedido o Premio Nacional, Escarlatina, a cociñeira defunta, hai un achegamento deliberado a un tema que a priori é complexo de tratar para un público infantil, a morte. Lembro que, no seu momento, o xurado destacou a habilidade para desmitificar o mundo da morte. As nenas e nenos teñen dereito a que cheguen ás súas mans libros onde se traten os temas importantes da vida. A clave é atopar o rexistro axeitado para dirixirte a ese público, e eu escollín facelo desde o humor macabro, que ademais conecta moi ben coa nosa tradición galega, e agora mesmo estou pensando en Castelao ou Risco. É compatible o uso do realismo máxico ou da fantasía co tratamento de cuestións conflictivas? A miña resposta é un sí rotundo. Fíxeno por citar un exemplo na Balada dos Unicornios, unha obra steampunk ambientada no século XIX, onde aborda o tema da violencia machista a través do que está considerado o primeiro asasino en serie da historia, Jack o Destripador. Eu son unha autora que fuxo do didactismo na literatura infantil e juvenil. De feito, detesto esa idea de que os libros infantís teñen que ser didácticos. Unha novela non é un manual de educación. A función dos meus libros, desde logo, non é educar, é emocionar, entreter, divertir. Non se di con frecuencia, pero a literatura infantil e juvenil galega vai moitas veces un paso por diante das tendencias. Estamos na vanguarda. A creación galega abordou moi cedo temáticas que no resto do Estado aínda levou un tempo incorporar a súa literatura para lectorado mozo. Cando prácticamente non había en España libros publicados sobre a realidade das persoas mozas trans, en Galicia xa había algún libro infantil e tamén juvenil que trataban esta cuestión, e iso é extrapolable a outras temáticas. O xeito en que se abordan a literatura infantil e juvenil galega, os modelos de diversidade familiar ou sexual, estáse a resolver de maneira especialmente satisfactoria. O poder dos libros está en que axudan a comprender o mundo, a coñecerense máis e a coñecer aos outros. Nun bo libro hai un equilibrio entre ética e estética. Trátase de atopar unha bonita historia e contala da maneira máis fermosa posible. As nenas e os nenos son máis novos ca nós, non menos inteligentes. Saben saborear unha metáfora, son quen de se divertiren, de se emocionaren coa forza da palabra. Se poñemos por diante o pedagóxico, estamos a facer outra cousa, non literatura, dicía Juan Farias. Literatura é aquilo que desaparece en canto se converte en disciplina. Todo o mundo ten clara a diferenza entre un texto literario e un que non o é. E iso non significa que no literario non se poida aprender ás veces máis, pero sen empurrar. A ninguén nos gusta que nos empurren.